autorreflexión, tamén vincular un traballo de autocoñecemento persoal con un autocoñecemento dentro do traballo, non? Como vincular a miña vida persoal coa vida laboral. Que o liderazgo non é un cargo de poder en sí, senón que tamén xenerar un ambiente donde a comunicación sexa importante, un ambiente máis saludable, donde as persoas se sintan ben, sintan que poden desenvolver as súas capacidades, entender as diferencias. Compartir ese espacio con persoas tanto que ocupan cargos directivos como con outras que están máis no día a día foi importante para entender todas as miradas e aí poder ocupar como outros espacios dentro do sistema, non? Entenderte a ti como eso levalo tamén ao teu equipo, é dicir, cando se facían esos traballos de visión sistémica, poder poñerse no sitio dos outros e tamén conectalo co teu propio equipo de traballo. O sea, a diversidade que hai en Viradas tamén fai que sexa máis fácil facer ese cambio de mirada. A xente foi moi xenerosa á hora de expoñer os seus casos, non? Creo que toda se entregou moito aos exercicios, e iso era importante porque moitos deles eran compartidos, non? Eu aprendín moito das outras persoas. Creo que o bonito que ten Viradas é que fai que penses en ti, no teu lugar dentro do grupo, pero tamén no grupo en xeral, esas dúas visións que se superpoñen. No meu caso, sí que me facilitou o tomar máis determinacións a nivel estructural, ter unha visión que penso que pode ser positiva para a miña organización, terlle menos medo aos cambios, entender que son necesarios e que as nosas organizacións son entidades vivas, non podemos querer que se paralicen, temos que entender que están cambiando continuamente e que nos temos que poder aportar esa visión na que saber que cambios poden favorecer o seu bo funcionamento. No caso dunha cooperativa que o que busca é tamén como unha convivencia, chegar a acordos e que todas as persoas opinemos en cara a onde imos, pois é fundamental ter este tipo de reflexións, non? Para poder aportar.